Hola, buen día. Antes de nada, agradecer estar aquí con vos esta jornada. Y nada, tenemos aquí 3 colectivos sociales que merecen bien ese nombre. Son colectivos sociales de apoyo. Temos un representante do Foro dos Minguéns, de Pontevedra, de Boavila de Pontevedra, e o colectivo da Oficina de Dereitos Sociais de Colla. Hai un grupo que non pudo participar e nos dá o saúdo particular de que non pudo asistir, que é o Foro Gallego da Inmigración, que agora mesmo non está con nós. E, bueno, antes de nada de pasar eles a facer a radiografía real e social, que é a de verdade, eu quería dar a unha pequena conmemoración do que considero. Moitas veces estuve en colectivos, estuve en algunha reunión de colectivos onde se falaba da inclusión social e non sabía moi ben ni como presentarme. Entonces cheguei a conclusión de que acaba de decir o compañero anterior que había 10.761 personas que estaban percibindo un RISGA, pero que tan importantes eran as que o percibían como as que quedaran fora desa xera. Entonces a mí agora mesmo me apetece moito formar parte desas persoas que tenían dereito a percibir algo e non tenían nada. E como compañeiro perceptor de RISGA, eu tamén sei o que percibir un RISGA e que é totalmente denigrante, humillante e para nada de axuda. Exactamente. Entonces creo que quería dar a miña pequena nota. E era que para mí, por riba de carecer de dereitos sociais, hai algo todavía peor, que é carecer, que é que te culpabilicen de que non tens dereitos sociais. Para mí eso está moi por riba. Moitas veces esa culpa ven en menor medida de traballadores que teñen que gestionar como instrumentos dese poder de desmedrado esa mala xestión administrativa e logo socialmente. Entón, considero que a casualidade, o chou de nacer nun espazo xeográfico determinado, non ten por que dar máis dereitos ou menos dereitos. Non ten por que facer unha persona ben viva nem mal viva. Esa é a miña pequena aportación. Esa culpabilización crónica desa falta dun estado social garantido. Logo, por outra parte, creo que este desgoberno ten un éxito. Fixeron moi ben as cousas. Creo que tiveron esa visión particular de asumir que a persoa que percibe todas esas pequenas prestacións está autodestruíndose continuamente. A parte de culpabilizarse, se está destruindo. E esta é unha lectura super personal que nestes últimos meses tuve unha posibilidade de entender por que hai xente que non participa, que está totalmente carente de recursos, necesitadísima. Eu, con anos nos últimos momentos, nos peores momentos, tiña ganas de participar e revelarme, nesta última época non tiña ganas de abrir ni unha boca. Entonces, este local está vacío porque esa xente non se está sentindo representada por algún motivo. Vos destes moitas pinceladas e creo que tenedes a solución máxica na nunca. E a segunda lectura, que se non me roubo todo o tempo, pois é que este linguaxe institucional do goberno ganou. Fala de lei de dependencia. Gañou, porque realmente se depende deles para todo. E digo deles. Se fala dunha lei de inclusión. Eu non considero que teña que ser volta a incluir nunha sociedade a que xa pertenzo. Non me teñen que incluir onde xa estou incluída. Se me excluídes, avisadme que me excluídes. E, por outra parte, pois, outra visión importantísima, que é unha prestación, que é algo que che presto para que ti funciones e vayas ben. Non é unha esmola. A ninguén pode decir unha esmola. Me prestas algo para que eu funcione. Logo, nese informe que tedes en Marea, que se dan resultados espeluznantes, como que 700.000 persoas no país están nese risco, donde un umbral de pobreza vai delimitado por 600 euros con unha unidade de membro familiar. Se hai percepcións onde hai 3 membros familiares que teñen que malvivir
é unha esmola e encima, se intentas salir de ese pozo para buscar un traballo, eres castigado, porque encima se te vaya a solicitar que por favor que expliques en que estás metendo eses cartos. Si supuestamente te están axudando temporalmente, nese estado social non cabe ningún castigo. Se supón que melloras, que vas a mellorar o teu momento laboral. E, bueno, e para mí eso arrastra unhas terribles consecuencias. Primeiro, que nese mundo de prestacións non hai ningún asterisco para os pagos institucionais, non hai asteriscos. Por exemplo, se tes casa, ainda que sea dos teus avós, es que justificar e tes que pagar un IBI astronómico. Ou se malvives nun entorno como a aldea, tes que demostrar que tes que arrastrar os teus fillos a un colegio onde non hai nin autobús, por exemplo. Entonces non hai asteriscos para os pagos. E con respecto a eso, tamén que a pobreza é heredable, heredan os teus fillos. E dentro de eso, creo que a clase política non ten que dar ese discurso de analizar a pobreza infantil. O infantil, o mundo dos nenos non está illado de persoas, me da igual a estrutura familiar a que pertenzan, poden pertencer a unha familia onde hai unha avó, onde hai un tío, ou onde hai dous amigos e dúas amigas que crían unha persona estable e felizmente. Non se pode castigar. Entón, cando se fan estudios de pobreza infantil, os infantiles están en algún entorno determinado. Non se nace pobre infantilmente, vienen de algún sitio. E creo que esa para mí é a razón de que ahora mismo non se participe de máis maneira. E me quedo con vos, porque xa vos lo vi moito tempo e explicarme. O colectivo Os Ninguéns, busquei información sobre vos e creo que dades unha clave moi importante, que dades un enfoque educativo. Buscades que ese foro sexa educativo. A educación é un pilar fundamental da sociedade. Se as persoas consideran que un dereito perdido é que primeiro tiveron o dereito e teñan ese dereito, se consideras que é un dereito non o podes perder, tens que lutar por él, pero primeiro tens que saber que te corresponde, que non é unha esmola. E logo me quedé co colectivo de Boa Vida de Pontevedra, que dice que son de persoas agradables. Entón, agradable a toda aquela persona que quere facilitar e que quere xestionar a ilusión, facilitar a vida dos próximos, ¿no? Neste caso. E ese é un arreglo, pero que é trasladable a xente que trabalha todos os días. E a Oficina de Dereitos Sociais de Colla, que tedes un currículum extenso, e me quedei con ese digo non sonrí. Por que non sonrí? Porque realmente hai moita xente que agora mesmo non ten ilusión ni capacidade de satisfacción real, porque cando chega a casa non ten calefacción, ao mellor non hai comida na nevera e non se lle pode dar aos fillos o que pretendía que tuvo en xeracións pasadas, os que non teñen acceso. Bueno, pues vos cedo a palabra, que sois a realidade e a radiografía real da sociedade. Bueno, perdón pola voz, que é un pouco tomada, que non vou falar un pouco de orixiño. No colectivo Os Ninguéns, simplemente dando un par de pinceladas, máis ou menos moitos aquí xa nos coñecemos, pero comentamos un pouco cal é a intención desta asociación. O que intentamos é reunir a perfis empobrecidos da autónoma da cidade de Vigo e conseguir ou tentar, por lo menos, crear unha organización de base que os convirta en suxeitos políticos das súas propias reivindicacións. É dicir, cando imos a unha concentración, por exemplo, de pensionistas, e miramos que hai xente de todo tipo, menos pensionistas, por exemplo, non? Chama moito a atención e é bastante triste. Nos pasa moito cos colectivos empobrecidos. O mellor facemos algo máis reivindicativo e miramos que esa xente que estamos tratando de defender non está. Entón, estamos falando do tema do albergue, por exemplo, e faltan a xente do albergue, estamos falando de prostitutas e faltan as prostituídas. Entón, o que queremos é reunir a esa xente, conseguir que se empoderen e que sean suxeitos políticos activos. É dicir, por unha parte, que recoñezan os seus propios dereitos, que saibamos que son, e a partir de aí tratar de que todas xuntas teñamos ganas de reivindicar eses dereitos en primeira persoa, non que vaya o grupo a organizar ou a falar nos concelleiros de turno, non,
Entón, tentamos facer un grupo horizontal que traballe desde abaixo, que sexamos todas exactamente o mesmo, cada un no seu perfil, igual que sexas profesor, que sexas técnico, que sexas educador, que sexas desafilizado, persoa que corre unha risa ou unha patoloxía adictiva ou que sexa, non? Somos un grupo nese sentido que o que pretende traballar nese plano de igualdade. E facer ese traballo socioeducativo en Vigo en concreto é moi necesario porque temos un grave problema que se chama Bello Gallera e personifica moitas das problemáticas sociais que hai no primeiro lugar porque as invisibiliza, as oculta, non? Entón xa o primeiro problema grande que nos atopamos en Vigo é coa ocultación da pobreza. A pesar de que a Xunta tamén a oculta, tamén fai o seu traballo de propaganda, digamos, institucional nos medios, pero neste caso o alcalde vai, digamos, bastante máis alá. Entón, bueno, xa escoitaríades, como falas de home da cidade, non? Di que temos a mellor política social de España, saía hace pouco ese informe que coñecedes dos directores de servicios sociais que nos fala de 42 euros por habitante, efectivamente, cando se considera un concello rico que invirte 100 euros por habitante. Entón, bueno, temos por unha parte que se refira que temos a mellor política social de España e que por outro lado nos di que non ten competencias en esta social e que por lo tanto non pode facer nada porque non lle corresponde, non? É así un baile que ten un pouco consigo mesmo. Por que nos parece problemática a súa postura política? Falabades antes de que hai concellos pequenos que mellor non teñen recursos ou teñen menos poboación, pero en Vigo hai casi 300.000 persoas e temos un superávit de 12,2 millóns de euros, que se di pronto. Entón, con todos estes recursos, pensamos que se pode hacer moito máis para axudar as persoas que non cubren as súas necesidades básicas. Aquí xa entramos coa guerra de competencias, pero nos pensamos, como comentaba antes Concha, que se buscamos un marco legal para que o Concello poida facer incursións e tratar de mellorar a vida das persoas, hai maneiras, pois, na lei de réxime de bases, tirar da Constitución ou de como queiramos, os propios concellos, un concello tan rico pode, se quere, facer que as persoas que non cubren as súas necesidades básicas o teñan máis fácil. En este caso, na nosa cidade non está acontecendo, non? Temos ese concello rico, temos esas obras faraónicas, temos unha cidade moi fermosa cara fora, cara ao turismo, pero na intimidade dos nosos edificios sí que temos moitas claro, en certos barrios sobre todo, que esas axudas non chegan e que o peor de todo é que a propaganda existente que eso non está a pasar. Entón é moi difícil facer un traballo de contradiscurso cando, digamos, o xeral que escoitamos todos os días e vemos na prensa, como unha persoa como a miña nai, como a miña avoa, que leen o Faro de Vigo e algo de Galicia, é moi complicado convenceros de que hai problemas reais na nosa cidade. Entón, xa é o primeiro dúo o que nos imos dar. Entón, bueno, número rapidamente as problemáticas que os imos reivindicar ou as que nos imos encontrando día a día, que como son estructurais, en realidade poden ser un reflexo de o que pasa no resto das cidades, ¿no? Pero por falar de Vigo, que é onde nos traballamos, temos 24.680 persoas paradas, sobre todo mulleres que son nais. Decimos que a pobreza ten rostro de muller totalmente. Estamos chegando a un momento que moitas mulleres se ven obligadas a deixar os nenos coas institucións públicas para que se os cuiden porque non poden facerse cargo. Isto xa nos parece o último, ¿no? Que como muller se desprenda voluntariamente da súa crianza porque non pode manterlo. Logo temos un grave problema de vivenda, non temos un parque público de vivenda en alquiler social, ni por parte da Xunta, ni por parte do Concello. Tamén o noso alcalde di que na nosa cidade non hai desalojamentos. Sabemos que, bueno, agora en xaneiro, contando con todo o ano pasado, rozamos os 500, e que unha ao día, polo menos, foron de desalojamentos
persoas, destas casi 500, o que obviamente a todas luces é insuficiente, non? Hai un pouquinho máis de diálogo con eles, sí que se sentan a falar, pero igualmente as solucións políticas, neste caso do Partido Popular, son igualmente cero, o cal nos danos o mesmo a vontade de sentarse cando a solución non se cristaliza en nada, non? Un dos maiores problemas que temos son non ter un parque público de vivienda en aluguer social, danos o mesmo se autonómico ou se municipal. Se o quere presentar de maneira autonómica e o Concello considera que a competencia non lle corresponde, pois que presione a Xunta para que se faga ese parque. Pero non está pasando, entón, dentro desta guerra de competencias, o que sigue a acontecer é que a xente quede desafiuzada, acode aos colectivos sociais para buscar a axuda e nos atopamos todas pois chamando, tirando de contactos e favores a ver quen de alquila unha casa a estas persoas para que podan pedir as poucas axudas que hai neste momento, non? Entón temos por unha parte a xente a que botan da súa casa e logo temos a xente que directamente nunca tivo acceso a esa casa, non? A xente que ten problemas xa para topar o fogar. Esta xente, digo, non podría dar unha cifra, porque non temos un censo municipal de persoas en fogar, a pesar de que se pediu por activas ou pasivas. Podo cifrar así por aí de 200 persoas ou un poquinho máis, o mellor, pero unha opinión persoal, porque nos falta ese censo, non? Estas persoas o que fan é acudir ao albergue municipal. Vivo dun albergue municipal con 38 plazas, e logo un convenio con outro albergue que se chama Hermanos Pobres de Teis, entre os dous albergues non chegan as 100 plazas. A todas luces insuficiente tamén. Neste caso, o alcalde insiste en que Vigo non hai xente na rúa, nos decimos o contrario, non? Claro que hai xente na rúa. Por poñervos un exemplo, esta última semana non houve unha soa noite en que non quedara fora a xente do albergue por falta de plaza, porque obviamente 38 plazas para unha cidade de 300.000 habitantes é unha quimera, e ademais nestes albergues non funcionan como centro de inclusión real, senón que simplemente podemos estar 10 días e logo voltamos á rúa. Ninguna persoa pode conseguir ningún tipo de reinserción con 10 días de calor, de un comedor, de unha ducha, cando logo ten que voltar ao seu pano, coa súa estructura, ao seu caixeiro, non? En Vigo non solamente a xente vive na rúa, senón que morre na rúa. Este 1 de xaneiro, un compañeiro que se chamaba Óscar morreu nun caixeiro de Abanca, na rúa García Babón, por falta de aloxamento e por non ter alternativa habitacional. Entón, iramos co de antes. 12,2 millóns de euros de superávit, as arcas cheas e temos xente morrendo na rúa. Nos parece gravísimo, e danos igual de que a competencia, que neste caso a de albergue municipal, pero que queremos que se solucione xa. Pasando ao tema da risca, xa comentaches moitas cousas, simplemente comentamos que de números andamos en 2.447 viguesas que cobran a risca agora mesmo, e a demora está máis ou menos polos 6 meses. Xa se demorou máis tempo, estivemos en 8 meses, en 12 tamén, agora baixou un pouquinho, pero pensade que unha persoa que ten 0 ingresos vai tardar eso mismo conseguir o seu ingreso básico, non? Xa un mes e medio polo menos en conseguir a cita con a traballadora social, logo 3 meses máis a recibir a visita domiciliaria, xuntando os retrasos das dúas administracións, nos poñemos neses 6 meses facilmente. Entón, claro, que conseguimos retrasos nos pagos, recibos impagados, etc. E un laberinto burocrático do que a xente sae moi queimada, moi cansada, e sobre todo, como comentaba a compañera, moi estigmatizada, porque parece que le están dando unha esmola, cando na realidade é un dereito de todas, que estamos pagando todas cos nosos impostos, non? Simplemente unha xestión dos nosos impostos. Por lo tanto, exigimos que se faga de maneira correcta e que se poñan por diante as persoas antes que outras cuestións que se están poñendo en Vigo. Por que temos esta demora tan grande na concesión da risca? Polo colapso nos servicios sociais, como comentabades antes, hai un problema de persoal. Teríamos que ter un técnico por cada 8.000 habitantes e agora mesmo estamos cada traballadora social de 17.200 persoas ao seu cargo. Moitas están de baixa por depresión, están totalmente agotadas, queixanse moitísimo, e tamén os afectados e as afectadas dan conta de que o trato que están a recibir non é o mellor,
pois ás veces por falta de profesionalidade e outras veces sí que hai esa profesionalidade, pero é físicamente imposible atender a unha persoa con este ratio de traballo pois, de maneira adecuada, ¿no? Como comentaban os compañeros. Menos de 20 traballadoras sociais para unha cidade como Vigo nos parece un insulto, sinceramente. Hai que atopar a maneira de cambiar isto. E o noso alcalde pois, se basa para justificar esta realidade no tema da consolidación das plantillas, pero bueno, sabemos que para outros temas se enfronta a Madrid, e a que faga falta, e con todos os recursos que fagan falta, así que tamén le pedimos que neste caso priorice a consecución máis persoal. Xa vou rematando, decir tamén que o 82% dos solicitantes de axudas por pobreza enerxética do ano pasado foron de Vigo, os que a pediron a Xunta. Hai un grave problema de pobreza enerxética, moitísima xente sen luz, queimándose con candeas e pasando moito frío. Nos temos compañeras que agora en inverno, pois eso, tenen que dormir con gorros, con luvas, fan na casa verdadeiros estropicios para non pasar frío e collen problemas pulmonares moi graves ou se en casa, non? Logo hai outros que teñen que pasar a fertilidade do disto na propia rúa. Entón, bueno, sería un poquinho o resumen do cabalo de batalla máis grave que temos, que serían estas realidades, e sobre todo a impotencia que temos o comprobar que non hai un diálogo real entre as dúas administracións, e non só que non exista, senón que non hai vontade política alguna por lograr, non? Sentámonos con uns, con outros non, porque o Concello non nos recibe, pero sí que contesta que eles non teñen nada que falar coa Xunta e que todas estas competencias son da Xunta. A nos damos igual de que hai a competencia, que queremos que se solucione e desde logo pasando a pelota dunha administración a outra non se vai conseguir. Entón, bueno, en conclusión, o que pedimos este fin da guerra de competencias é unha xestión adecuada do público, conseguir entre todas unha rede institucional forte que deixe fora o que comentaba antes Concha, os ONGs. As ONGs fan un gran traballo, pero que están facendo evidenciar as carencias das administracións. Nos parece insoportable, porque non podemos deixar que saquen as castañas das administracións, a que lle toque, a noso mesmo, non? Entón queremos que se deixe derivar a ONGs. A nos pasa que a veces nos chama xente e nos di tal traballadora social deixou o vosso número para que vos xestione tal historia. Non somos voluntarias, non cobramos subvencións, non temos por que estar facendo o traballo de xente que está tratada para iso. Entendemos que están colapsadas, pois haberá que buscar unha solución para estes traballadores, que como traballadores obviamente hai que buscar as mellores condicións, pero sí que queremos que tanto unha administración como a outra entendan que teñen que garantir as necesidades básicas dos cidadáns, que ese é o seu traballo e que van a ter que sentarse e poñerse de acordo. E por último, decir eso, que con vontade política todo se pode conseguir e que esperamos dentro dese traballo socioeducativo que a xente de abaixo exixa sair á calle, a rúa, a reivindicar, a facer traballo institucional tamén, bueno, a conseguir entre todas polo menos pequeñas melloras antes de chegar ao que todos estamos esperando, son esas melloras de máximos como a renta básica e outras historias que sabemos que van a tardar un poquinho máis, pero mentres están todas xuntas e peleando polo noso. Moitas gracias. Bos días, son Bea, son da ODS de Colla, moitas aquí xa nos conocemos, máis ou menos sabedes o que facemos ver da ODS, non? De todas maneiras, deciros que xa son uns cuantos aniños que estamos ali, como decía, o de Vigo non sonríe, e quizás matizando un poquinho que dice Carla de das empobrecidas, non? Na ODS, unha das cousas que temos é que eu teño que agradecer os servicios sociais, que se cheguei a ODS foi gracias a, como dice Carla, ¿no? Que desde os servicios sociais nos manden a unha institución. E hoxe al día de hoxe do gracias que me hubieran presentado a... Como hubieran aberto esa porta e decir, mira, a mí que podemos ayudar, vai a ODS, ¿no? Ali vai a estar bien, que te vai a explicar todo, hai unha abogada, un mundo maravilloso. Unha das cousas que aquí moitos se matiza perdón, eu non son tan técnica como vos, ¿no? Eu son todo o contrario. Os tecnicismos me superan. Unha das cousas que me choca, ¿no? É que falades das ONGs, que si Cáritas, que si hai moita pobreza, que nos manan as ONGs. Desde a ODS, unha das cousas que reivindicamos é que
peleamos por ela, é por unha renta básica das iguais, por a renta. Porque nin a risga é que algo que nos condiciona. Eu fui preceptora da risga, estou traballando con sorte, fago máis horas con a razón, perdón por el lenguaje, pero son así de coloquiales. Unha das cousas que ten a empresa é que nos condiciona. É unha das cousas que hai que facer, tanto sea en Vigo, en Santiago, en Euskadi, en Valencia, que antes se falaba de que en Valencia a renta de integración que hai en Valencia. Unha das cousas que non pode ser nunca é condicional. Que non nos condiciona as personas. Porque é moi triste que teñamos que presentar papeles e volta, e que se non é un técnico e outro, que sempre nos estean gestionando a vida. Algo que decides ir, un complemento na risga para o aluguer. Non hai vivenda, como dice Carlos, en Vigo. Pero non hai vivenda ni en Vigo, ni en Santiago, ni en ningún lado que podamos pagar percibindo unha risga. No momento en que temos un pequeno traballo, que aunque sea a mesma cantidade da risga, tampouco nos dá para vivir e pagar un alquiler. Aquí en Santiago non sei en Compostela que pagar un alquiler, pero en Vigo en este momento nadie capaz de conseguir un alquiler de menos de 500 euros. Condicionan porque non podes, tens que ter os ingresos, tens que ter alguén que traballe. En Vigo é moito máis complicado porque non temos vivendas, como decía Carla, as vivendas que había públicas foron vendidas, eses cartos non se volveron a gastar en persoas, é dicir, pois usamos estes cartos para máis vivendas, para nada. Entonces, o que é unha renta básica garantizada, sempre que sea condicionada, é imposible. As persoas que estamos na pobreza, que chegamos a estar excluídas, que somos usuarios, non somos usuarios, non somos humanos, somos usuarios. E como dice Carla, hai profesionales que sí, realizan a súa profesión, pero en Vigo sufrimos moito maltrato das institucións, tanto sea da Xunta como sea dos técnicos do Concello. Totalmente. O do albergue, como di Carla, que está saturado, pero o problema que as persoas que estamos tocando en Riga, nós somos dúas compañeiras neste momento no ODS, que estamos ás portas de desahucios. Unhas compañeras que se lle termina o contrato con crianzas e se ven na calle porque non hai nadie en Vigo que cheque un piso. O Concello non se fai cargo. A Xunta non ten cargos, non ten pisos, non hai ningún tipo de axuda. Dentro de eso, unha das cousas que temos é que as persoas que chegamos ali, o lunes, a Xunta Diego en ese momento, a Esther, o de que tengas a alguén detrás que te diga este é o procedimento, estes son as bases, este é o que te pertenece, peleamos por os dereitos máis básicos das persoas. Todos temos dereito a poder comer, todos temos dereito a poder vestirnos, temos crianzas, isto de que, a ver, é crítico. Hai xente que, por desgracia, Carla conoce a parte esta de que a xente dorme na calle, que necesitamos luvas e demais. É moi triste estar na casa con dos fillos, que te manden a unha ONG, porque o ayuntamiento de turno que está en ese momento gobernando non ten cargo de ayudas de emergencia, que tardamos meses e meses para que non las concedan, nos mandan a unha ONG. Cáritas, Cruz Vermella, FAM. Unha familia non vive eses meses de espera sin curar un risga, non vive con garbanzos, arroz, leite. As axudas de emergencia do Concello teñen que ser xa e para ahora. Para eso son AIS, son xa e para ahora. Non ten que esperar un mes para que te digan que tens dereito a un cheque social para ir a comprar alimentos ou mesmo a Cruz Vermella ou Cáritas, que te digan, no, isto é para alimentos, pero tens que volver. Ten que mandarte a asistente social. A asistente social te de referencia. A asistente social te manda a outra cita con unha institución privada que está subvencionada por os concellos ao por encima, porque eso é simpático. Os mesmos concellos subvencionan a estas ONGs. Hai grandes recollidas de alimentos. Esas grandes recollidas de alimentos sempre se recolle o mismo. Se hai crianzas, hai xente maior, mal comemos, mal vestimos, non temos para quedarnos. Unha bombona de butano, se teis a suerte de tal, tes que andar a saltos para estirala. De repente te quedas sin cartos e te mandan dicir, mira, vaite ao ODS de Colla, que ali se van a explicar que axudas teis, que axudas non teis, da onde irá pedidas. Por desgracia, había máis tempo a xente indo a puntos de información, como a Oficina de Dereitos Sociales, é un punto de información dos dereitos sociales, para que as persoas aprendan a pelear por os seus dereitos. Eu a día de hoxe dou gracias, estou en outro proceso de
ser, pero fastidiado é vivilo. Entonces, neste nun momento que é igual que teñas un emprego, porque se tens un emprego de 700, 800 euros ou 1000, non tens maneira de que se alquile unha vivenda. É moi complicado despois do momento en que pasaches por exclusións sociales. Tens un estigma encima. É un estigma que se fa crear os propios servicios sociales. As propias técnicas que están aí traballando detrás dunha mesa son as que se fan sentirte así. En Vigo temos o problema de que é tal o bulo, de que somos tanta xente que estamos con problemas de desahucios, que non temos para comer, que os mesmos dueños dos pisos privados non nos alquilan un piso. Para que nos firmen un papel, para que recibir unha axuda, porque os propios servicios sociales é moi complicado entrar nese laberinto. Me acordo unha foto que colgaba unha vez o ODS, que digo, non sei se acordará, que era un laberinto. Os servicios sociales é un laberinto moi grande. Entonces, en este momento, vos imaginados, eu teño que demostrar que sou unha unidade familiar cando ten dictado a sentencia un juez. E, sin embargo, a Xunta non me quere reconocer o meu dereito porque non teño un padrón onde poida ter os nenos comigo empadronados, porque os nenos están empadronados por X motivos co pai. Entonces, como eu non teño os nenos empadronados comigo, eu non podo demostrar, teño que demostrar que son unha unidade de convivencia. Eso ten que dictaminar un juez. Teño que me ir 2 anos atrás, que resulta que eso xa está dictaminado por un juez. Entonces, desde os servicios sociales, o primeiro que fan é eso ten que dictaminar un juez. Que me está dicindo usted? Que 15 días está... Sí, pois sí. É unha cousa moi normal no día de hoxe. Somos familias desestructuradas, que estamos na exclusión social, que no momento en que caes aí e tens un risco, que te levan penalizando 5, 6, 7 anos que se están encima, porque se entrar no mundo da exclusión social é moi doado, e calquera está exposto a eso, de entrar no mundo da exclusión social, pero salir é moi complicado. É concepto que nos controlen, que nos van a encamiñar a vida. Os técnicos non nos encamiñades a vida, porque a vida é moi fácil decir o que temos que facer, a onde temos que ir, que nos faltan papeles cando presentas unha axuda de emergencia. Desde a ODS, hai uns anos pasábamos eso, de que as personas de colla que íbamos a UTS sempre nos perdíamos papeles. Estaban perdidos no espacio. Tú presentabas toda a documentación e resulta que faltabache o parlamento, faltabache un papel de non sei que, unha botada de cousas. Na ODS solemos facer as asambleas quincenales, somos a xente que da ODS, facíamos esas reunións quincenales, somos as mesmas personas que estábamos apoiando os servicios sociales. Tendo a suerte que detrás había unhas personas que, por X motivos,
sin que tengamos que o mínimo para que nos dé para vivir. Que si necesitas, que non te condicione de que si tens un traballo precario con 400 euros xa non podes cobrar 200 euros máis porque tens un traballo, sáfate. Con eso tens que vivir. Con eso non se vive se non tens unha renta garantizada, se non tens unha vivenda garantizada. E se pasamos mal as persoas maiores, imaginaos as persoas que teñen alguén dependiente ou a menores na casa. É o malestar, é o sin vivir. No momento en que chegas ás institucións se dan conta de que eres débil, de que tal, son 8 meses, 6 neste caso ahora mismo, pero son 6 meses que para conseguir alimentos para teus fillos ou para xa sin fillos como persoas é imposible que vivamos así, que nos chaman logo moitas veces os do ODS porque sacamos forzas de onde non as temos, se nos dá por pornos na rúa, as empobrecidas, se nos dá por pornos na rúa, sabes, que nos costa moito, que decías tú, que dices, onde está a xente? A xente está cansada. E a xente moitas veces xa non lle dá corpo para máis, porque se por a mañá tens que salir da casa, levar os teus fillos ao colexio, ir a xuntar a cita a traballadora social, sales da traballadora social, pero vai allí que tens que ir a buscar uns alimentos, que che damos alimentos, venga, vou a buscar uns alimentos, vou a encontrar uns kilos de arroz e de leite. Teño que ir a porta do supermercado ou a casa de algún veciño para que me boten unha mano. Ou se non, teño que recurrir, como dicen os servicios sociales, vai a ODS, vai a Día Parroquia de Cristo Vitoria, que está unha línea na ODS, que aí se gestiona todo. Sí, pois si nos gestionamos as ganas de pornos na rúa cando nos dá corpo, é dicir, temos que pelear de pornos diante dun tipo que temos ali, que se creo que fai a payasada máis grande do mundo, que nos pomos ni no sei que non ten carnes para comer, as familias, aunque teñas críos, Houve unha compañera que chegaron a decir que con 426 euros máis da familiar, como non lle dera para forrar? Eso é triste. O que se digan, pois xa podes ir buscando os cartos onde queiras, claro, non te metes en un piso. Que lle teñas que demostrar, igual que demostrar no... Eu vou a INEM e se me pertenece o pago, se me van a sancionar, me dicen que sancionamos por isto, non podes cobrar o pago. Vale, pues me digan pago. Ahora, que me sancionen porque son pobre. Moitas veces decimos, non salen a xente da UTS, a traballadoras sociales, chegamos a banderas de risa, porque primeiro nos machacaron a nos, como empobrecidas, como excluídas, como usuarias. Nos fixaron pasar moi mal, pero temos a suerte de chegar a UTS, aí si nos empoderamos as empobrecidas, e fomos que mandalarnos a elas de paisa, porque vou a pelear por os meus dereitos. É unha das cousas que temos de UTS, é dicir, peleamos por o noso. Peleamos por o noso. Estamos cansadas de ir a reunións están aí as compañeras que poden dicir, de ir a reunións a xunta, que nos dixan que queredes. Non queremos nada para nós. Nós queremos que nos recoñezades o dereito a ter unha renta. Nós queremos, peleamos, é unha ferramenta que usamos para todo. Cando facemos unha alegación no ayuntamiento, decir, queremos unha renta. Queremos unha renta, queremos unha renta básica das iguais, que non nos condicione, que nos dé para vivir, que lle dé para vivir os nosos fillos, que podamos traballar para poder ter máis ingresos, pero por lo menos ter garantizado, porque temos unha vivenda é o mínimo para vivir. Empezando por as persoas que non teñen nada neste momento, e que co tempo poida ser para todas. Todas temos dereito a vivir con dignidade desde o momento en que nacemos, porque antes da mañá o decíamos, que están aquí esperando, de que temos obligacións para a administración, pero tamén temos dereitos que están recoñecidos. Ese dereito non nos está recoñecendo nadie. E unha das cousas que teñen os técnicos é que cando te sentas, estás deste lado da mesa de decir, eu son unha empobrecida, son unha usuaria. Non son unha usuaria, son unha persona. Non son un número, son unha persona. Eu teño a miña vida detrás e non teño por que estar dando explicacións de por que cheguei a ser pobre ou non son pobre. Non sei se podería dar para moito máis, vale? Pero en Goya, en Vigo, en Goya, somos moitas as persoas. Pasa en Vigo
mismo lle tiñan que facer a elas co sueldo. O mismo lle tiñan que facer a elas co sueldo. E cando tuveras cobertas as necesidades básicas mínimas, o mesmo que con risa, o demais o repartes co demais. Considero que non deberías ter tempo para acordarte co importante que estás dicindo, as cousas que dices. Damos a voz a os participantes e logo se queres entrar no debate, se te parece. ¿Hablas tú de boa vida o hablo yo? Habla tú. Porque te voy a hablar de ti. Moitas gracias a todos por invitarnos a esta mesa pola concurrencia. Ben, nós somos de Boa Vida, Inclusión Activa, en el Miguel, eu sou Antonio, tamén anda por aí o compañeiro Iago, que está no público. A sorte de falar nos últimos é que todo o que escoitamos, todo nos vale. Claro. Para ben ou para mal, todo nos vale. Si gustaríame facer algunhas matizacións. Por exemplo, o Sareb existe. É dicir, Dios non sabemos se existe, pero o Sareb si existe. Si vades á rede, podedes Sareb, contacto, teléfono, chamas o teléfono e ponse así. E que te di? Quen eres? Que busques? De onde me chamas? Aquí non es. O Sareb trata coas comunidades autónomas e deixa un pequeno parque de vivendas que nos xestiona o Instituto Galego da Vivenda Solo, aquí en Galicia, nun departamento en Pontevedra, por exemplo, estou falando, que se chama Patrimonio. Ali, pois, vades, hai unha persona encantadora e comentalle, bueno, cantos pisos hai en Pontevedra do Sareb en posibilidade de xestión para un aluguer que se poda pagar, non? Por exemplo, que falaba a plataforma antidesahucio no seu tempo, o 30% dos ingresos que percibas, tanto se son 50 euros como son 500 euros. Bueno, o caso é que lle preguntas e dixe, pues 50, verá, non? Non, pues 40, non, nada. Ao final, 6. Quedas así e dis, bueno, a persona é honesta, neste caso era unha muller honestísima. E decimos, bueno, entonces a cantidade que tedes de xente que ven aquí para a cantidade de inmobles é absolutamente... Dice, mira, ven para aquí. E había así unhas follas que son azuis, non sei se en outros sitios son de outro color, unhas follas que son azuis, e había así un montón. Realmente o que sí están facendo, isto sei pola PA, Plataforma Antidesahucios de Pontevedra, que funciona ben, con xente en asambleas moi interesantes, é que atenden basicamente as urxencias das urxencias. É dicir, dá para as urxencias das urxencias. E non dá para todos, por suposto. En Pontevedra, de 3.000 habitantes, 6 pisos do Sareb, é absurdo. Ben, outra cousa que me gustaría comentar tamén desde Boa Vida, que saludamos que entre Marea Pontevedra e o BNG, que está no goberno desde fai 17 anos, acadaron un acordo de facer unha renda municipal, que aquí a concelleira seguramente sabe que estiveron xente chamando por teléfono para axustala aos baremos e tal, porque, como ben era di, que primeiro na ordenanza que non sei que le falta unha coma, que le falta un tal, bueno, sempre hai un problema que a veces os que estamos fora nunha asociación, pois decimos, pero que problema vai ser este? Pero sí, hai cousas, hai problemas. Sí é certo
conexión, o sea, a falta de conexión que hai entre digamos, a parte financiera do Concello, a parte económica do Concello, o que pode ser os interventores, os secretarios, o mellor, é dicir, co tema destas cousas económicas. De feito, o tema dos tickets e das facturas xa tivemos tempo de falalo en Pontevedra, que tamén, de onde están os tickets e as facturas? Porque se non é unha subvención, porque es finalista, dice, non me lo digas, ya me lo sé, xa me lo contaron en Compostela, xa sabemos eso. Eso ten que acabar. Eso é parte do que o concelleiro e vicepresidente da Comunidade Autónoma de Navarra, a Comunidade Foral de Navarra, estaba facendo en casa propia. El decía, o problema máis grande que teño é a burocracia da miña concellería. Eso é o que decía el, dixo en público e honre, non sei como lle irá, pero seguramente terá algún que outro dor de cabeza. Ben, que facemos en Boavida? En Boavida estamos nos adaptando a xogar no campo que hai. Nos gusta o campo? Dende logo que non. Creo que o que decía outro día un compañeiro que Vieito, que está aí no público, unha renda básica universal suficiente é o necesario, é a solución, non para a felicidade, que cada un terá que buscar a súa e terá os seus métodos de buscar, pero sí é a solución. Cal é a desgracia que temos? Pois a desgracia que temos é que non só en España, no Estado, estamos como estamos, en Galicia tamén estamos como estamos, en os concellos estamos como estamos, sino que desde Europa acaban de aprobar isto que é o pilar social, o pilar europeo de dereitos sociais. Vale? Isto é genial. O problema é que non fala de renda básica. Está prohibido falar de renda básica. Están falando en Davos hoxe mismo? Sí, en Davos, pero bueno, claro, en Davos... Sí, pero non entraríamos nós moito en Davos. Pero teñen ese punto, porque sí. Teñen que buscar unha saída á situación actual. Teñen que buscar unha saída, porque senón o chiringuito non está. Perfecto. De todas maneiras é importante, concelleiro, o que está dicindo, porque vaise a ir agora, dentro dun mes, a xente da EAPN, da Rede Europea contra a Pobreza, vai a ir a Helsinki a falar de rendas mínimas, porque eso si lle mola a Unión Europea, que trata, basicamente, rendas mínimas, pobreza no traballo e por decirlo así, un salario mínimo xusto. Eso si lle interesa e si ven aquí, pero non ven a renda básica. Por eso, tanto o compañeiro Vieito como todas as compañeiras que compartimos a ideal da renda básica, xa nos vemos facendo unha ILP para isto. Porque sí é certo que en Davos se está falando desde un punto de vista de, bueno, vamos a deixar unha espita aberta se non vai reventar isto. Pero a Unión Europea e a EAPN, o sea, a Comisión e a EAPN vais a reunir en Helsinki para rendas mínimas, que é do que estamos a falar aquí. Poderíamos falar moito do que facemos en Boavida, pero se está Miguel aquí, falo mellor. Que foi fundador, cofundador e secretario. Bueno, ya intervine antes, ya ha dicho mi compañero Antonio que yo fui fundador o cofundador de una asociación para apoyar a la exclusión social y a las personas en riesgo de pobreza. Todo esto vino a raíz de que una concejala del ayuntamiento se le ocurrió sacar el sábado, ¿no? Y ahí nosotros nos quejamos, nos manifestamos.
dijimos a los medios de comunicación, Perdona, Miguel, sí, es que os concelleira non sabe, pero el resto non. Eu sí, pero de resto... Pero el resto Eu sí. les tengo que contar. o sea, una consellera de BNG, voy a poner cita, llegó y sacó el programa de inclusión social del Ayuntamiento de Pontevedra por no sé qué motivos. Y nos dejó como, perdón por la expresión, con el culo al aire, porque no entendíamos por qué pasaba eso. Se mantuvo en el Ayuntamiento de Marín, en el Ayuntamiento de Ponte Caldelas, en Coruña, pero en Pontevedra nos dejaron, vamos, como dije yo antes, ¿no? Entonces, una de las trabajadoras sociales colegiada, que ahora es directora de nuestra asociación, y yo planificamos unos programas y unos proyectos para fundar una asociación con gente agradable, como dijo ella, nuestro local, referente, para hablar, en fin. Y de ahí salió un grupo, y de ese grupo salió lo que ahora nos llaman una ONG, pero que bueno, yo acceso, bueno, no tengo inconvenientes. Tampoco relevante, como los llamen. El caso es que Boavida, como le dije yo hace poco a una periodista del Faro de Vigo, aparte de tratar cuestiones de pobreza y todo esto, es una asociación que está creando empleo. Y la comparé con Cáritas y con Cruz Roja porque ellos no hacen esto. Ellos lo que hacen es darte si lo mereces y si burocráticamente pones los papeles encima de la mesa. Si no, no te dan nada. ¿Qué quiero decir con esto? Que también el bienestar social o los servicios sociales del Ayuntamiento de Pontevedra tienen mucha carencia técnica porque para una necesidad básica como pueden ser, perdón que personalice, unas gafas que tarden 3 meses y cuando te llega la gafa tú ya estás con el bastón, como digo yo, porque hay ineficiencias, se nota, ¿no? Y entonces yo lo que pido y lo que os quiero comunicar referente a la lista, que aquí hay que buscar una manera para que el ciudadano al ciudadano no se le excluya socialmente, pero además que no le creen un sentimiento de culpa como quieren hacer, o como quieren hacer, pero lo hacen. Porque, como dijimos una compañera y yo, muy bien en la radio, en este estado puede caer cualquier ciudadano, porque es que nos llamaron que éramos una banda de vagos. Fíjate, fijaros el concepto que hace de esto unos 10 años, o por ahí, tenían de la gente que estábamos cobrando subvenciones, o que pretendíamos. Entonces, para mí, lo ideal sería, lo que ha comentado mi compañero, un salario mínimo universal y a nivel de los países que tengan, que necesiten que se le ayude al ciudadano de alguna manera. Y con esto, nada más. Si queredes facer un pequeno debate con respecto a esta mesa e a anterior, Pues te doy la palabra, vos dous que son micro, ¿vale?
diferencias que hai, o que pode ser unha renta na que entre máis xente, poñer os límites máis baixos, poñer máis cuantías e eliminar o requisito da exclusión, porque falabas aquí. E na medida do posible, eliminar o estigma, na medida do posible. Falabas de que nos trata mal como pobres, que a ver o contrato institucional e todo isto ten que ver con exclusión. Pero iso ten que ver tamén, bueno, me voy a poner aquí, es que se queda máis profunda, non? Pero o estigma non é só un problema institucional, é un problema social. E un problema do modelo económico e social neoliberal que temos, porque a responsabilidade da pobreza a nivel social se considera que é individual, non pública. E iso ten que ver coas filosofías predominantes e ten que ver con que goberno. E se fijan os cambios os gobernos. Quer dizer que ao final todo é enlazado. Non é só dicir que cambien isto, porque non é tan fácil. Hai que cambiar todo, toda a relacionación. Entón, o que temos que se pode facer? Pois, de momento, se pode ir empezando con a vida rica e a medida, ou multiplicar por iso, e ir facendo pedagogía para conseguir unha renta básica. Se falaba aquí de que vai a Helsinki e todo isto con o tema dos salarios mínimos, porque a Unión Europea ten unha proposta sobre os salarios mínimos, pero non é, a mí me gustaría recalcar, me decía Concha aquí, de que Davos está falando da renta básica, porque o sistema imperante lle interesa que está falando da renta básica, pero como eles queren. Temos que ser moi cuidadosos que a renta básica non supoña eliminar o sistema de bienestar. E que ao final, como cobras, responsabilizas o que ten. Incluir a sanidade e outro tipo de servicios. Quero dicir, que en estas cosas a esquerda ten que ter cuidado que non lle pasa nada. E os temas son máis complicados do que parece a simple vista. Entendo perfectamente a percepción que te expliquías, non? Porque imagino que non é fácil. E un pouco, pois eso, creo que en eso que se está intentando trabalhar. E facías tamén unha referencia a que non tes que dar explicacións por ser pobre, tens toda a razón, que non tes que dar explicacións porque non chegou aquí. Pero sí é verdade que a veces, desde os servicios sociais, se lle pide á persoa que pide unha axuda que conte por como chegou aí, non porque hai un interés morboso neso, sino porque agora facer un informe social, eso pode ser importante para que te concedan a axuda. Non digo que falar do teu, porque eu non podo falar de fulanita ou menganito de Vigo de Pontevedra porque non coñezo as servicios sociais. Falo dos puntos técnicos para eso. Se unha persona que pregunta como chegou aquí, é para facer un informe favorable a esa persona para que le conceda unha axuda. Non lle pregunto como pensar morbosa de que chegou. E, bueno, un pouco era por alusión, non? Escoito, eu quería, na línea de saber unha proposta concreta que sería introducir como preámbulo na lei de renta social galega o mismo preámbulo que se meteu na lei valenciana, que se intentou meter na lei valenciana, que finalmente creo que
veces, cando se fala desto, se di que eso é de sentido común. Todos temos un presidente que sempre fala do sentido común. Non é a renda básica nin de dereitas nin de esquerdas. Cuidado. O primeiro en establecer a idea da renda básica, se non recordo mal, está aí Vieito para decir o contrario, foi Milton Friedman. Claro, que él decía, pode ser estado de bienestar, se acaba el tema social y que cada uno con ese dinero tire para adelante. Eso, evidentemente, nós non estamos a favor de eso. Y por eso tamén miramos a Davos con certa precaución. Como la línea, entonces, sentido, como ustedes de la aprobación de la ley, y entonces, tanto dentro de que los dos casos de la ley, porque sí, creo que es de importancia insistir sobre esto, que deberíamos buscar una denominación que escape la confusión entre sistemas. Es decir, esto, a proposta, non é nada que sexa renta básica universal, tal como se concibe, e, por tanto, non é, se non arriscase a outra, de ingresos mínimos ou lo que se queira. Ha de ser un nome, unha denominación, pero que debe evitar confusión, porque hai moita tendencia a, bueno, digo aquí, non me refiero a nós, sino a nivel superior, estatal, está habendo unha tendencia moi grande a iso, a propostas de rendas, ás veces de ingresos moi mínimos, que levan nomes moi parecidos, e creo que o que induce é a confusión. É moi importante distinguir. Estamos falando de dos sistemas, non sei se complementarios ao nivel, pero que son radicalmente diferentes, e a principal diferencia probablemente está na condicionalidade. Iso é o que determina. Unha é condicionada e outra non. Unha necesita que se demostre unha situación e a outra non, é pola condición de cidadanía. Isto é básico. Isto é unha cosa moi breve sobre o problema do desmantelamento do plan de inclusión en Pontevedra e algunas cosas máis. Creo que está ben, porque aquí tamén temos que estar a facer algún criterio político. O goberno de Pontevedra, hai xente aí de Pontevedra e o goberno que estea especialmente informado sobre isto. Pero esa decisión é unha decisión que tomou o bloque. En momento, o goberno municipal, que a hora de ver como iba a organizar o seu goberno, se desprende basicamente das súas responsabilidades en servicios sociais, porque entende que son competencia, tal como está establecido na comunidade autónoma. E mentre non haxa transferencias económicas, renuncian a atenderos, a soportar, que é o que están facendo os concellos, a soportar sin competencias, etcétera, etcétera. Non se pode equivocar, porque así non é que o defende, non? A compostera verde e un dos estas maneras optamos por outra cousa. Tengo unha responsabilidade, asumimos a responsabilidade. A responsabilidade sobre cousas que non nos corresponden, non corresponden aos concellos competencialmente. Me permitís, sobre el argumento que está diciendo el compañero, el municipio y la Xunta se tiraban la pelota unos a otros y uno delegaban en la responsabilidad de la Xunta y los otros quisimos hablar con ellos a ver qué había pasado y no contestaban, se cerraron y nos dejaron, vamos, que no nos daban explicaciones, simplemente todo esto vino a raíz, para mí, sobre algo político, vino sobre algo político. Y entonces, tenemos que ser realistas de que la renta básica, o la renta, como la queremos llamar, depende muchísimo de quién gobierne y en qué ayuntamientos estén, si en capitales, si en pueblos y tal. Depende mucho de la consecución de esta renta, depende mucho de la política. Por lo tanto, seamos realistas,
igual que salió el movimiento del 15M y se convirtió de una queja social a una queja política, tendremos que ir por ese camino, pienso yo, ¿no? Disculpa un segundo. A compañera que vaya a responder a Bea con a intervención que tuvo. Vale, entonces ella, Concha e xa pechada. É por alusión, vale. Unha das cousas, coñezo máis o mundo dos servicios sociais que o mellor non me pensa. Levo moitos anos peleando dentro do mundo social, vale? Non só como activista, sino como usuaria. Coñezo das competencias. Que sí que o informe social, a traballadora social debe coñecer parte da miña historia, sí. Pero as persoas que acudimos aos servicios sociales estamos un poquinho cansadas que a información que se dá face to face, como se dice ahora, se use despois na nosa contra. Eu cando vou vendendo por os meus datos fiscales, que firmo todo, me dicen se podo acceder ao paro ou a unha axuda familiar, e me dicen si vou poder percibirla ou non. A eso me refiero. Eu non teño que contar, mire, que deixei de traballar, ostras, que me deixei de traballar. Vale, punto e final, punto pelota. O face to face, a información que recibe a asistente social muitas veces vai en contra miña. E cando falo da miña persona, e que estou cansada de falar, que é moi fácil falar de tecnicismo, e falar de cifras. O que é fastidiado, en este caso, a mí sentarme aquí non foi fácil no seu momento, vale? Eu esa estimación de ter estima, de que son unha pobre, hai moitísimo tempo que superei, pero moito, moito, demasiado. Gracias a eso me deu o poder de que gracias ás compañeras no ODS, que organizaron o ODS, o poder acompañar a persoas que pasaron por o mismo que eu pasei. Entonces a eso me refiero, de que non tiene por que dar explicacións de por que son pobre. Porque a información que reciben as asistentas sociales, as UTS, despois o técnico superior, a supervisora, vale, pasando todos os escalóns, cada vez a información, cando chega a última persona, vale, cada vez vai máis distorsionada. Vai en contra miña. Porque, mira, eu hai 2 días, por teléfono directamente, vale, que son máis práctica, porque, mira, vou a dar o nombre, María José, que a que leva o plan de Aluga, vale, o bono social en Pontevedra, e me decía, como pode ser que teñas unha custodia compartida? Que me estás dicindo que tens 15 días os nenos e 15 días os pais? Pois sí. Eso ten que dicir un juez? Pois sí. Hai un juez que dixo hai 2 anos, no 2015, casi 3, vale? Esa información, xa que eu lle conto a miña vida a asistente social, resulta que, se a Xunta, resulta que a Xunta non ten esa información, que teño que volver a presentar aí, personalmente. Despois, non acodes, mira, no informe social, que vou falar de mí, porque se falo de compañeiras do que levamos pasado, podíamos estar aquí horas e horas, porque son anos, vale, son moitos anos. Unha das cosas que non entende é como poden facer eso, non? Que te están dicindo, me están dicindo, pois sí, eu caminou o juez. Eu non teño por que explicarse, porque non momento da miña vida decidí vivir 15 días con o fillo 15 días non. Vale? Eu non teño por que explicarse unha traballadora social, un informe de que 4 veces non se presentou a cita. Non me presentei a cita física, nunha cita, pero si falei contigo por teléfono. E me dices que teño que porme a traballar porque me vas a solicitar unha renta de integración social. Que a mí unha renta de integración social non me dá para vivir e para manter meus fillos. E moito traballo de onde salga, se teño que traballar 15 horas, traballo. Vale, se eu lle explico a miña traballadora social que traballo 15 horas, non vai a decir, tens que cobrar un euro a hostia, e o mellor traballo 15 horas como a mierda de sueldo. Entonces eu non teño por que contarle a miña vida P por P a traballadora social. Nin a traballadora social de turno, nin ao jefe de turno dos servicios sociales. Simplemente eso. Perdón. Eu vou ser moi breve. Eu quedei ben impactada porque o reconozo perfectamente, entre outras cousas, porque claro, eu non son traballadora social. E hasta que non era concelleira
motivar a algo, que ten que conseguir tramitar expedientes que prosperen, para que non volva outra vez. Entón, eu creo que temos que facer eso, un exercicio de práctica de empatía, de lado a lado, empezando polas profesionais, porque eu aí tamén creo que non é igual o nivel de responsabilidade, porque as posicións a máis fastidiada, a máis vulnerable, a máis precaria, é de quen lle toca deste lado da mesa, pero, bueno, hai que practicar tamén a empatía de parte a parte. E despois a outra, tamén temos que superar o estigma de servicios sociais, porque os servicios sociais convertíronos polo tipo de normativas no caixón de xastre no que entra todo o que saiu excluído do sistema de saúde, todo o que saiu excluído do sistema de protección laboral ou todo o que saiu excluído, todo o que sae fora de cualquier sistema de protección social entra nos anos pola porta. O sea que se non cambiamos o modelo global, cada vez vamos ter máis e máis diversas necesidades e demandas, porque quedan sin protección de outros sistemas e entran pola porta que é a que está máis próxima. Están aí nos concellos, ao lado da casa, non están centralizados nin en San Caetano, nin en Madrid, nin en Santiago, non, está ali no teu barrio. Entón, bueno, pois tiñamos que convertirnos neso, donde cae todo o que queda fora, excluído del sistema, e tiñamos que convertirlo no que ten que ser, que é un sistema proactivo de protección social. Entón tería outra formato, senón, claro, o estigma só non pode acrecentarse. Eu creo que aí é o traballo que temos que facer. E logo, no político, hai que reconocer o campo de batalla político. E nos reconocemos que tiñemos a dar. Problema, tamén hai que reconocer que son os damnificados. O campo de batalla témoslo partidariamente, é dicir, peleamos en Marea co Partido Popular ou peleamos os concellos do cambio ou os concellos de outra opción política que a Xunta. Pero o campo de batalla é toda esta xente que está na situación máis vulnerable. Entón hai que ter cuidado, hai que medir que é o que pois ou como fais. Entón eu entendo, por exemplo, que non vou defender o caso de Pontevedra, nin moito menos, que o reconocía por moitos motivos, porque a traballadora é unha persoa moi próxima e conoce da historia e sei o caso. Pero Pontevedra decidiu hai moito tempo cual era a súa construción de relato de concello de cidade e dedicou unha humanización do urbanismo. E o resto, mira, cada quen que se faga cargo. E non lle vai mal, tamén hai que reconocer como o Abel Caballero. Mira que trompeza co 65% dos votos. Entón, pois, temos que ter certa humildade e ver como nos manejamos deso. E os de Pontevedra orientaron aí e tiraron a pelota a Xunta. Oiga, usted fagase cargo que ten as competencias e ten as responsabilidades e as obrigas. Problema, o campo de batalla, aquí é deixan desprotección a moitas persoas. Entón, eu creo que iso é o que hai que medirse. Tamén era un tiempo distinto, xa está agora mesmo, un tiempo distinto, vale? Non pasara toda a crise económica que pasou, non tiñamos un ano de agarda en risga, non tiñamos, bueno, non pasou. Entón, que nos tocanos? Os que chegamos todo o cambio, chegamos noutro momento, donde hai que ter unha exigencia clarísima de garantía de dereitos e de dereitos sociais que non estaban cobertos. É demostrar exemplo. Non xa non podíamos tomar a opción de Pontevedra de ninguna maneira. Tiñamos que exemplificar e traballar na dirección que estamos facendo e rendir contas tamén da confrontación política. Porque o campo de batalla, os damnificados, os feridos, mortos ou tal, piden que rindamos contas. No, perdón, solo una cosa a la consellera. Que, aun con lo que hizo el bloque a los ciudadanos, por decirlo así, que estábamos, posteriormente volvió a salir como fuerza mayoritaria. O sea, con esto quiero decir que deberíamos de mentalizar a la gente, digamos, trabajadora o que tiene pocas ganas de luchar, que es lo que estamos haciendo en Boavida, a hacer una especie de movimiento como el 15M, ir hacia eso, porque como todo esto va al final a la política, todo va a la política, pues tenemos que atacar al monstruo por donde le duela.
Perdón, Quería decir que entendo que o problema máis grande que temos neste momento, entendo que o camiño é a renta universal, pero neste momento un dos problemas máis grandes é o competencial, a que lle corresponde cada cousa. En esto, nos concellos, son os que as pagan, porque son o primeiro punto de entender. E estades os concellos do cambio, pero están todos os demais concellos, que son a gran maioría. Ese é o problema. Eu son concelleira en Lugo apoiamos os primeiros orzamentos do PSOE con certas condicións. Unha condición era a creación dunha renta do tipo da PSOE. Nos decían que eso era moi demagógico, que pedimos tamén un mapa social en que basar esa renta. O mapa se fixo, non se chegou a utilizar. A renda se aprobou, está aprobado facer unha renda, pero non se fai. Non se fai. Isto, transmitilo a xente, é complicadísimo. É complicadísimo. Esa empatía, na que estou absolutamente de acordo contigo, que é algo que precisamos absolutamente todos, todo o mundo, os que estamos en todas partes, traballadores, usuarios, en a palabra non fea, políticos, esa empatía, hai que levarla logo e transmitila, e comunicar, eso está moi difícil. En concellos, como poda ser o de Lugo, que en teoría é de esquerdas, que é o PSOE, con grande, que non o que presume de ser o que máis invirte en servicios sociais, chega un momento en que todo é mentira, todo xo venden, como que está moi ben, pero ahora a realidade chegades e calquera día podo chegar eu, como decías ti, ou pode chegar calquera persoa, e estar do outro lado. E todos son trancas e barrancas e máis atrancos para todo, para todo. Temos que buscar esta solución, como decías ti antes, este intermedio, mentras esperemos que algún día chegue a renta universal, temos que mellorar o que hai e pelexar como podamos e non podamos. Moitas gracias por isto. Que che Rihanna. Sí, bueno, nada, antes vos que recordadas de cosas máis concretas, eu quería facer unha intervención máis global, como que con cousas de decir antes anterior e ora falando das compañeras. Bueno, en primeiro lugar, agradecervos a todos a vosa presenza hoxe aquí. Creo que é moi importante encontrar estes
Sí, agora falo de antes. E pois iso, donde eles eran goberno, iso animou uns a outros, donde non éramos goberno, porque a mesmo pues, na oposición, a tratar de seguir ese camiño. E nos aprendemos dos compañeros, non? A nosa situación é difícil porque esa renda social municipal de garantía mínima e emergencia social, porque se incorporaron na nosa, aprobouse, entrou en vigor todavía o día 15 de decembro. O sea que ainda estamos empezando ese camiño. Intentamos de solventar e de aprender da experiencia de Compostela para non caer nos mismos erros e ver de avanzar un poquinho máis rápido, pero bueno, é certo que nos estamos encontrando con situacións difíciles porque as persoas que son unha primeira entrada dentro dos servicios sociais, pois hai xente que non comparte a nosa filosofía, que sigue pensando que isto é outra risga, ou a unha amiga e compañeira, semana pasada chegou ali e le dixo, se non che deron a risga, esta tampouco che va a pagar. Entón, nos temos que estar priorizando contra eso e seguindo. Pero todos son pasos en positivo. E creo que imos avanzando. O sea, é moi importante, a parte da labor institucional que fagamos, ainda que sea desde a oposición, como é o caso de Cristiana, ou o caso da Mesnovo, a sensibilización. E porque a mí non me gusta o de falar de persoas empobrecidas, nin en exclusión, e eses términos que, sin embargo, están moi dentro da cabeza das persoas na nosa sociedade. Non? Hai persoas que van ali a reclamar dereitos, e iso é o que temos que transmitir. E esa conciencia social non existe. Entonces, bueno, creo que nós si estamos por a labor, pero que os nosos esforzos, aparte do que fagamos dentro da institución e dentro dos nosos colectivos, é tratar de espallar esa sensibilización e esa concepción nos nosos contornos e na nosa sociedade. Se non conseguimos iso, ademais de ir implantando estas rendas e de ir modificando outras pequenas cousas, creo que